nenos. Hola. Hola. ¿Pillaste todos os deberes? Sí. Estiven pensando en que libro ler para a miña nai neste entroido. Se queres recomendo algúns. Pero se os teño na mochila. Mira, son de mates e arte. Un chamase matemáticas en 30 segundos, que sirve para aprender mates, e outro arte en 30 segundos, que sirve para aprender arte. Nós tamén temos moitos na librería do noso pai. Se queredes acompañámosvos. Vale, imos con vosco. Está por aí. Home, Hola, que facedes? hola, estamos buscando un libro, pero non sabíamos cal. Que alegría atoparvos por aquí. Laura, imos buscar un libro para Sara. A súa nai mandoulle ler un entroido. Gustamos crear? Claro que sí. Que casualidade, acabo de mercar este tipo de libros na libraría Lisardiño. Queredes velos? Veña, imos buscando. Mirade, xa chegamos á librería Lisardiño. Hola. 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 Ostras, mira, Sara, libros de ajedrez que son para aprender a xogar xadrez e xogar mellor. Gustanche? Hola, nenos, que facedes aquí? Estou buscando un libro para ler no entroido. Eu teño este que se chama Altas Aspiracións, que é unha nena que quere salvar unha fábrica de aspiradoras. E este, Un delegado increíble, que é un neno que escolle como ser o delegado da clase. Eu teño estes, que son de cociña e de dinosaurios. Estes enseñanche a cociñar mellor, e os outros falan sobre dinosaurios acuáticos, depredadores, acorazados, e este enseñache equivalencias entre dinosaurios e animales que hai agora. Eses parecen moi divertidos, debería escollelos. Xa, pero vou seguir buscando. Mira, Sara, estes que están lendo estas nenas tratan sobre bruxas e unha familia de bruxas. A ver? Hola, ¿cómo te llamas? Chámame Aras. Por nada, era por saber se me recomendarías algún libro. Recomendo este libro que se chama As de Mosca para Anxo e xa vou por a páxina 60. Sara, di a Ales que ese libro, As de Mosca para Anxo, está genial, deberías escollelo. Vai dun neno que quere diferenciar as persoas de distintos países e dunha nena chamada Estrela, que ten moi bo corazón. Agora que che digan algunha suxerencia máis, que xa decides. Eu tamén teño estes que se chaman a banda espagueti, que son uns amigos que métense en aventuras de concursos de comida. Eu teño estes que collín no cole. O monstro das palabras. Lía das zapatillas de deporte. Historias de algún percance, todas en romance. Mar adiante. E por último, o ceo dos afogados. Eu encontrei agora este que se chama Chamádeme Simba, que trata de un neno que quere facer o que poida para axudar o seu avó. Gústanme todos, non sei cal elexir. A banda espagueti, as de Mosca para Anxo, Chamademe Simbar, os de Crear. Mira, este ten boa pinta, desde o corazón da mazá, que é un neno que lle cae unha mazá na cabeza e fixo un libro sobre iso. Xa sei cal elexir. Vou coller os de ajedrez, porque non sei xogar e quero aprender. Imos á cantina xogar ao xedrez?